cando se fixo o embalse de Castrelo, e a Ribadavia casi doblou a poboación. Os antecedentes, a Asociación Cultural Labrente son con unos 3 curas que viñeron aquí como un pequeno experimento que se facía dentro da propia iglesia de que viviran os curas en comunidade. O único que nos quedaba era os cines. Había 3 cines, ibas ao cine e despois os furións. En baile había unha sala de fiestas. Era unha Ribadavia onde o único que nos abría as portas ao exterior, a pesar da forte censura que había, era o cine. Xa notábamos que non estábamos nun ambiente normal, hasta que alguén nos deu abrir os ollos. A xente empezaba a despertar a conciencia, hai que pensar tamén que fora o maio do 68 e de que aquí non estábamos moi illados, a xente nova, pois algo chegara. Virxilio, Miguel e Benito, 3 curas que estuveran aquí, que foron os que empezaron a organizar isto. Entonces, a xente que non estaba con eles empezaron a chamarlle curas comunistas. Vamos a cantar, a tocar a guitarra, a leer teatro. Había unha tradición de presentaciones teatrales en Ribadavia. O levábamos na sangre todos os ribadavienses. Empezamos a facer actividades, facíamos teatralismo, facíamos conferencias, viñan conferencias na Casa Parroquial de Educación Sexual. Había asociacións de pequenas vilas que facían máis ou menos algún recital de poemas en galego. Éramos tan atrevidos que traíamos os goliardos. Goliardos pasaron por aquí e hubo esa anécdota que acabaron aquí no cuartel da Guardia Civil. Os detuveron porque era unha ofensa a Dios facer as fotos diante dunha iglesia. Cando ensayábamos, estaban apostados a Guardia Civil hasta que non acabábamos o concierto. Hubo un gran movimento, porque estamos falando do ano 69 e hubo unha manifestación. Fomos a falar co obispo, 4 ou 5 personas de aquí. Estes curas foron denunciados e o obispo Temiño de Ourense fulminantemente expulsou de Ribadavia. Cando foi a expulsión dos curas, que nos pareceu aberrante, aí se tuvimos unha explosión de rebeldía. A Guardia Civil xa estaba pendiente do que ocorría na misa e empezou a pegar a xente. A capela do Portal tocou arrebato, a 7 da tarde ou así fomos todos a misa porque considerábamos que era unha misa de despedida. A Guardia Civil enfrentouse a nos enfrentámonos a eles, non nos achantamos. Foi a primeira protesta que hubo así na calle de antes da Guerra Civil. collidos das mans, coas mans de todos faremos un camiño na noite, dimo corazón que algún día venceremos. Nos non temos medo, nos non temos medo, nos non temos medo. Hai un antes e un despois das mostras de teatro de Ribadavia, polo que significou de conectar os diversos traballos de xente de teatro en Galicia. Eu trato de explicarlle pois as miñas fillas cando eran pequenas, as amigas,
o que era Abrente. A todos nos chegaban xa inputs ou notas da existencia de Abrente dende ben cativos. Un movimento amplo en onde podían estar todas as correntes, pero non queríamos ser mediatizados por unha corrente determinada. Era unha maravilla, unha maravilla. A min o de Abrente gravoume máis. En Abrente sempre fomos máis mulleres que homes, daquela éramos modernos. Naqueles momentos era unha xente que empezou a reconstruir tamén a historia, unha historia borrada ou silenciada, descoñecida da literatura dramática e da creación escénica en lingua galega. Que recordos tendes de Abrente, que significou, como empezamos? Estamos falando de cousas de fai 50 anos, media vida. 25 anos. A mostra abriu Abrente ao exterior, que viñeran Esa se vi. os grupos, que se formaran grupos de teatro, que se escribira teatro. Algúns formáronse despois de para vir a... Bueno, hombre. Algúns xa sabía, Sí. Antes, sí. Artello, por exemplo, donde foi despois Néstor con Morris, e houve grandes actores que naceron á sombra de Abrente. Bueno, por suposto, sí. Traía non só a xente dos grupos, traía un público. A Ribadavia, o sea, durante 8 días. Eso, sí. E ao mesmo tempo viñan de ciudades. E tamén viña algún corresponsal. Igual viña tamén algún que escribía tamén, me entendes? Viñan de Santiago, viñan de Vigo, viñan de Santiago, de Vigo, Da mostra de teatro, sí. Aí sí que foi rompedor. O sea, foi Sí, un antes e un despois. Por eso estamos aquí, porque son os 50 anos de mostra de teatro que foi cando empezou no 73, a primeira. Exactamente, sí. Eso foi o rompedor cultural, que foi o que máis nos enriqueceu culturalmente a todos, porque empezamos a ter inquietudes non políticas. No, culturales. Sino culturales. Eso non que nos interesaba era a cultura. De todas maneiras, o que quería dicir eu que hai dous Abrentes, digamos. O do 69 e o 73, que eran unha reunión. Éramos nós de aquí. Fixemos E a cursos partir de do galego. 73, co tema da mostra de teatro, xa abrímonos a todo Galicia. Se expandeu. Expandeuse moito, sí. E aí sí que hai... E aí creceu, non é que nos enriqueceramos solo nós, sino que se enriqueceu Galicia, porque onde non había grupos de teatro, os fixeron para vir a Ribadavia, porque despois nos encontramos con un dilema. A partir da terceira, cuarta mostra, tiñamos aqueles 15 días, teatro pa nenos, na Madalena, algo de teatro de rúa con guiñoles, as tardes no instituto, pero as noites en Santo Domingo. E se viñan tantos grupos que non había días para representar. Os artistas son cómplices dese movimento cultural e ceden obra para que, coa súa venta, Abrente poda financiarse. Abrente, afortunadamente, hai un apoio social fortísimo que lle permitía algunha das multas administrativas a paga a población, sin ningún problema. Por tanto, ter esa colección, formar unha colección de arte que é moi importante porque é representativa dunha época. Fixeron máis de 150 representacións en 14 anos que durou Abrente e máis de 50 grupos de teatro se formaron en Galicia naqueles anos. E todo isto dio origen a que hoxe é a Mostra Internacional de Teatro Galego. Unha lembranza da xente que xa non está.
Sí, moi importante. O que pasa que é un riesgo de que nos olvidemos de alguén. A todos os compañeiros e compañeiras que fixeron teatro con nós, que colaboraron tal, ti, Paco, que ibas con eso, unha lembranza para todos eles. Exactamente. Para que non nos quede ninguén atrás. A mí me hubiera gustado dar los nombres de todos, pero o que pasa podemos olvidar.